Xa veredes. Eu podo levar algo especial que nunca fixo, que é comer un huevo en crudo. Levo unha docena de huevos e a ver se alguén se atreve a comer un huevo en crudo, pero directamente do huevo. O sea, traeche a galiña e según a galiña o expulse, xa o tens que comer. Eu entendín que quere traer ovos No. para comer un ovo crudo directamente do ovo. Sí, pero nos quere traer. Só os trouxo. Sí, hasta aquí. Está aquí Pepe dos huevos. Cala é? É aquel da gorra. Pepe dos huevos. Ali o tes. Ui. Un aplauso para Pepe dos huevos. Que tal, Pepe? Hola, Roberto. Entendín ben, non? Tú Entendiches, que non? queres é traer uns ovos de caseros. No, eu trouxe. Sabes que son familiares ou algo. Pues, No, veñen ao terreno. quedou a de insulto. familia. Somos do mesmo concello. Quen é esta Somos señora? de Lugo. Pero quen é esta señora? Unha señora que ven acompañándonos. A ver. Unha boa persona. Que tal, señora, como está? Un placer. Dime, Está bien. A mí chamaronme de aquí do programa. pon o micrófono. Chamaronme do Tú programa. queres que probemos os ovos en crudo. Claro, claro. A mí En dixeronme crudo do- que é abrir o ovo, No, abriron nada. Xa che fago a forma de que non hai ninguén que romper. pero teres ovos aí. Teño, A ver. Son... Unha docena. Sí, sí. Porque non dixeron que era para comer tú sol, tamén mon. Sí. A ver. Eu vouche. A mí non me metas en líos. Mira, veñen precintados e todo, cuidado. Claro, é que non quero que... Sí, señor, metiche Metelle cinta cinta. americana a huevera. Home, claro, é que... Como os pinturas. Tú sabes que a huevera, en principio, xa está diseñada para cuidar dos ovos. trouxe navalla. É unha tecnología que non se pode mellorar moito. Ostras, pero me dixen do platón Trouxe, unha non vale. navalla. Deixaron pasar. Pero que lle deixou entrar ca navalla a este señor? Espera, que lle vai por aquí. No, é unha huevera de máxima seguridade, É que me dixeron que non podía ter precinto. No. Nin publicidade. Moi bien. A ver. Vale, a ver. Cuidado. Oh. Son ovos caseros, Porque cada un é dunha cor distinta. Hai no blanco, Sí, pero este trae petit. Este é para min? Sí. Este é un ovo grande, Dios. Por que te ríes? Petit. Vale, a ver, tú como é a movida? Que... Pero tú tómalo así. Sí, eu tomo se tomas ti tamén. Oh, veña, va. Sí. Vamos. Roberto. Un pequeniño. Que non se pode tomar os ovos crus, así. Sí, que... Sí, Directamente da galiña. Sí, Eso está prohibido pola Xunta. Que va. Se están avisando de eso. O que non se poden é lavar. Pero nin mullar. a ver como fas tú. No, eu ver. ten que ser un dous ao tiempo. A ver, no, a ver como... Que Pero quero te ver a ti primeiro. Son da casa. Pero si non ten gracia. Porque ten que eu ser ao creo... tiempo. Veña, va, Pepe, vamos, Pero va. que eso é imposible. Veña, va, Pepe, veña, petit. Pepe, Está- vamos, Pepe. Este petit. Que está prohibido. Non se pode. Podemos. Está prohibido, vamos sancionar. Tú non te atreves a tomar un ovo crudo na vida. Esto tampouco. Eu non. Pero tú comicho algunha vez crudo? Pero vamos a ver, vamos. Antes os vellos No, botábano no que chamaban no. un ponche. Hola. Facían un ponche, pero amigo. Os Botábanlle vellos- coñá, en Os ayunas. vellos na miña zona, cando iban segar, Sí. un buratiño por arriba, outro por abaixo, e o ponchei. Ai, é que eu son alérgico á lactosa. Non podemos tomar. Non pode. Non pode. Non, eu... Pero mon sí. Bon, tú tomaste algunha vez? No. Eu sí que son alérgico a la Espera, cosa. hai algunha persona no... Sí, Hai eu algunha sí que- persona no público, espera. Eso, hai algunha para que persona veas. no público Aquí somos máis ou menos 1500 personas. Bien. Sí, máis ou menos. Hai algunha Más ou persona... menos. Hai algunha persona no público que seña capaz de tomar o ovo cru? Veña, va. Sí, quen? Mira. Levantad a mão, a ver. Hai un chaval aí do Deportivo que debeu Pero, quedar de onte. pero espera que lle digo como. Que? Donde estás? Ti, Dame outro. vete pa aquí. Espera, que hai aquí un. Aquí. Que morran cerca. Se morren, que morran cerca. Va.
A ver. Dalle ali ao compañeiro da jorra. Ostras, pero é Pepe Está unha Suevos, non? navalla, un ovo... Joder, isto... É Pepe Suevos. Isto parece un programa de Wisconsin. A ver, ¿qué? Abrímelo. No, vai con él. A ver, ponte de pé, ponte de pé. Como te chamas? Espera, que vou. Espera que vou aquí. Pero isto que estamos facendo será legal, podase facer. Non sei. Se mañá Totalmente. chaman da... Como te chamas? Que en verdad como se chama? Jorge, dice Jorge. Ostras, vai. Aí vai, Rubén. Vamos, Jorge. Veña, va. Mira, mira, mira. Telo furado xa. E agora si ve. Ostras! ¡Eh! Bueno. Pepe, coño o huevo que tengo. Vale, pero, a ver, quero dicir... pero que me queda a mí pero, a por ver, ver? pero que aprendimos? Pero Cal é a lección? Pero que me queda a mí por Alimentación medio? en crudo. Alimentación en Espera crudo. que te Ven, traigo un- porque damos un aplauso para Pepe. ¡Aplauso, venga, va! ¡Jorge, gracias! ¡Cuidado, Jorge! ¡Cuidado! No, mareouse, Jorge mareouse, ao comer o No, ovo. no, que eso non se pode, Come uno, tío. Pepe, os jueves podemos levarlos para casa, non?